cando te nombran cónsul de redes da tua terra? Pois aquí estamos, de contado saberemos como segue esta batalla da embaixada culinaria. Pero agora estou cunha influencer, cunha experta en redes que se chama Noelifornia. Noelia, benvida. Gracias. Mira, queremos saber como te inspiras ti nesto, pero agora imos ver un dos teus reels, porque a xente ten que ver como és ti e como faz os teus reels tan cheos de contido galego, de xente galega e de... Agora ímolo ver. No galegómetro, por favor. Deixa de decir que en uns ollos moi bonitos, un galego de romería e licor café en dea diría: "Oi, charmitas, Paco da Cantera, ten unha mirada tan dulce que lle chupamos un ollo, Non taio nada, Mitas, ermitas. Ai, Maruxa, non taio. Oh, que xorda estás, Dios mío. Referencias desas palafónicas. Que maravilla. Mira, eu quero saber en que te inspiras ti ou en quen para facer os teus reels e como os escribes? Pois en toda a xente que conozco, na xente de aquí, o que vexo por aí na rúa, toda a inspiración, ao final sempre hai algo que sacarlle. E sobre todo tamén das aboas, imagino, porque as aboas aportannos moito, non? Home, é que ir á casa da abuela é que te ceben, o sea, é algo escrito xa. Por iso tes moito escrito e imos ver un dos reels precisamente en torno ao mundo das aboas. Caldo de repolo, caldo de berzas, caldo de navizas, croquetas de pitiño que tiña na horta, que xa non está, de para descanse, unha pouca repolada, un pan de millo, que me gusta o pan de millo, tamén un café de... A ver, Noelifornia, dime unha cousa, de verdade que a min gustaríame saber como fas para escribir estes reels? Bueno, pois a verdade é que teño axudante. A miña parella ten moito que ver nesto. Se facemos os guións entre os dous, ele é o que logo grava e monta. O sea, sin Javi Sega non fago nada. Que maravilla, pero fais aí un tándem maravilloso e enches de contido as redes de cousas galegas, do noso galego, da nosa xente. É maravilla, entón, claro, aquí desde Vilalba temos unha cónsul das redes, ímoslle entregar esta chapa porque a ten ben merecida. Noelifornia en Instagram, mirade os seus reels, que é galega. Vouche entregar e imos darlle un forte aplauso mentre eu non podo falar. Pois moi ben, xa tes a túa chapa de cónsul en redes, porque o tes ben que merecido. E agora, despois deste forte aplauso, imos ver como quedan a batalla culinaria, a ver quen é o gañador. Hoxe, no Aquí Galicia Fest.